Hola, señoras y señores. Hoy hemos entrevistado a Chispa. Xa sabedes, o can das bolechas. Chispa, Chispa é un can de raza husky siberiano. Chispa, ainda non rematei. É un can de raza husky siberiano cos ollos azuis. Xa está, xa rematei, xa podes falar. Chispa, ven! Chispa, Chispa, ven! Eu son a presentadora. Vouche preguntar. Hola, Chispa, benvida ao programa de entrevistas. Quería preguntarche se é certo que os cans como a ti nunca pasades frío. Chispa, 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 agora xa podes falar, Chispa. ¡Os bolechas! ¡Eu son Chispa! Cala, pareces un home lobo. Non fales dos homes lobo, Braulio. A min home lobo dame medo. Ei, que pasa? Onde hai un lobo? É Chispa. Ei, calade, non me deixades dormir. É Chispa. Bo, Chispa é un pesado. Ai, dormir, Chispa desvelou-me. E a min tamén me desvelou. Pois vou contar un conto de home lobo. Home lobo non, Braulio. A min o home lobo dame medo. Pois contamos cousas nosas. Cousas nosas. Que cousas nosas? Pois como nos chamamos, cantos anos temos, que comida nos gusta máis, ou cal é o noso xoguete preferido. Ai, vale, vale. Pois contamos cousas de Chispa. Como xoga a pelota, como cheira as cousas. Eu vou contar como se chama e cantos anos ten. Chámase Chispa. Si, sí, chámase Chispa, claro, pero podíase chamar Toby ou Napoleón. E sabedes cantos anos ten? Oito. Si, sí, oito. E apagou oito candeas nunha torta con forma de casiña de can de chocolate. Que sabedes canto mide? 60 centímetros. Sí, 60 centímetros. Pero cando está a catro patas. Porque os cans non se miden de pé como as persoas. E pesa moito. Sí, 25 kilos. ¡Pesa máis cunha vaca! ¿Qué sabe desde que corten os ollos? ¡Azuis! ¡Sí, azul clariño! ¡E cando era cachorro, mordía todas las pelotas! ¡Eu vino nunha foto! ¡Sí, igual pensaba que eran salchichas! ¡Vou contar la travesura máis gorda! ¡Máis gorda, máis gorda! ¡Que fixo Chispa! ¡A Baneveira! Foi de noite a cociña, abriu a neveira e comeu todo o que había. Incluso peixe conxelado. Que sabedes que temprano mollarse? Sí, un chubasqueiro. Sí, un chubasqueiro para chuvia, porque a Chispa non lle gusta nada a auga. Eu vou contar cal é a comida preferida de Chispa. A comida para cans. Sí, a comida para cans.
pero también le gustan los bocadillos de salchichón, los bistecs empanados, las hamburguesas. Y el peixe congelado. Y el seu juguete favorito, ¡un oso de peluche! ¡Sí! ¡Un oso de peluche cheo de mordeduras! Y también le gusta jugar de portero. ¡Sí! ¡Paras todas! ¡De moitos reflexos! ¡Ey! ¡Chispa para UDVA! ¡Cala! ¡Tata, dorme! Pois xa que Chispa parou de obrar, eu vou dormir. Ai. Ha ha ha!